Bueno, pois a ver, a temporada está sendo un pouco distinta da temporada pasada porque, a ver, xa só o feito de que o ano pasado reestruturaron a primeira galega, fixeron dous grupos, grupo norte e grupo sur, bueno, este ano fixeron un grupo único, que é o que queremos todos, bueno, está sendo, a diferencia da temporada pasada, unha tempada moi competida, moi igualada entre os equipos, non vai ser como outras tempadas que sempre hai dous equipos que se escapan, tanto por arriba como por abaixo, pero, sobre todo por arriba, vai estar moi igualado, vai ser moi bonito. Nós sempre é o que transmitimos ás xogadoras, que a disfruten, porque este ano é unha categoría, os equipos se reforzaron todos moi ben, e, bueno, temos que competir todos os partidos e tratar de disfrutar xogando e tratar de sacar puntos e, bueno, a temporada vai ser moi bonita. O feito de ser o ano do centenario, acórdome no verán, cando falábamos cas novas incorporacións, que, bueno, un pouco lle falábamos o que temos pensado de cada temporada, a nosa forma de traballar, e, bueno, a todas lle comentábamos que, bueno, que este iba a ser un ano importante para o club, porque era o ano centenario, bueno, a verdade que a todas lle facía moita ilusión, non? Penso que algunhas das xogadoras que están aquí, pois, están por o feito, aparte de, bueno, de ver que hai un proxecto importante a nivel femenino, o feito de ser o ano centenario é algo que, bueno, vai ser histórico e moitas xogadoras están encantadas de que así sexa. As rapazas, moitas delas xa se coñecían de xogar xuntas noutros clubs. Entonces, bueno, a nivel de vestiario, pois, bueno, a verdade que acertamos de cheo, non? Aí podemos dicir que aí ganamos a calquera, non? Porque hai un grupo espectacular, unión, bueno, non fai falta máis que ver aquí que veñen antes para entrenar, non falta unha xogadora. Estamos nos acoplando, evidentemente, todo cambio importante requiere un proceso de adaptación, entonces, bueno, nos non íbamos ser menos, e, bueno, imos pouco a pouco, pero, bueno, imos dando pasos importantes, e as rapazas cada vez van asimilando conceptos e entendendo a nosa idea de o que nos pedimos. Entonces, bueno, con pasos firmes, pero imos a modo, pero ben. Este perfil de xogadoras que incorporamos este ano, pois veñen a darles un pouco experiencia, unha boa lectura dos partidos en cada momento. Entonces, bueno, a nivel técnico, a nivel competitivo, o que queríamos era toda unha plantilla, quizás non demasiado longa, pero sí o máis competitiva posible, non? Entre elas, bueno, vívese en cada entrenamiento. Sí, ahora estamos pouco a pouco, as rapazas están entendendo eses conceptos que lles pedimos, esa intensidade en cada partido, esa presión tras pérrida, ese saber xogar, en que momento temos que ser máis verticales, en que momento temos que dar un pouco máis de pausa ao xogo. Entonces, vamos por o camiño, elas están entendendo, aparte son rapazas que a nivel cognitivo que asimilan ben os conceptos, entonces, ben, vamos indo un pouquinho, pero, bueno, xa case estamos aí, digamos, aí arriba. Miguel é un rapaz que ven aportar, a parte dos seus coñecementos en preparación física, é o redactador das categorías de base do club, bueno, é un rapaz que está super preparado, non? Está traballando en outros clubs tamén, e, bueno, ten tamén experiencia, en canto lle propuxemos isto, pois, bueno, non o dubidou, de feito estaba tamén comprometido con outros clubs e quedalle pouco tempo libre para a súa vida personal, pero díxonos que sí, porque esta experiencia quería aproveitar e disfrutala. Anxo tamén, Anxo é un rapaz que ven con toda a idea do mundo, empeza no fútbol femenino este ano, bueno, a súa idea é asimilar, aprender, absorber todo o que poida e, bueno, ele está facendo un traballo excepcional co cadete femenino que compite este ano por primeira vez e, bueno, moi ben, encantado. Bueno, pois o rival é un equipo que, bueno, sobre todo na súa casa son moi fortes porque ten xogadoras con experiencia, ten arriba a Tomi, ficharon a Nerea, que son xogadoras que venen de xogar moitos anos en categorías superiores e a un nivel moi bo. Entonces, bueno, un equipo con moita experiencia, con moito saber estar no campo, entonces, bueno, vai ser complicado, non? O que queremos é que un pouco que eras facer o noso partido e que eras non se nos adapte, non chegar a facer o xogo delas, non? Entonces, queremos imprimir un ritmo alto xa desde o primeiro minuto e meterlle moita intensidade e, a ver, ocasión sabemos que as vamos a ter, porque sempre somos un equipo que sempre temos moito perigo arriba. Se estamos acertadas en defensa, sobre todo con estas dúas xogadoras de perfil ofensivo que teñen, pois, bueno, deberíamos ter moito ganado, pero, bueno, ao final cada partido é distinto. Jogado un partido moi disputado e que, claro, entre dous equipos con experiencia, con saber estar no campo e, bueno, esperemos que se decante hacia o noso lado con esas dúas, tres cousiñas que estamos traballando e que
que queremos, que temos moi claras, que se somos capaces de facelo, que pensamos que temos moito ganado. Evidentemente o rival tamén xoga, virá a facer o seu partido, igual que veñen todos os equipos, xa un pouco respeto que a tempada pasada, xa os equipos nos ven de outra maneira, non? Un pouco a tempada pasada éramos un pouco a sorpresa, recén ascendidos, este ano pois xa estamos vendo que os equipos non nos tratan de tú a tú como nos trataban a tempada pasada, entonces, bueno, influye moito a hora de preparar os partidos, pero, bueno, é outra forma de traballar e a seguir coa mesma dinámica de sempre. Pois sí, de feito, bueno, quitando a Alexia, a porteira, que ven dunha operación e neta co traballo de readaptación, bueno, perdón, é Zaida, que tuvo aí o día do Tordoia, tuvo unha lesión aí nun pequeno esguince de rodilla, estáse recuperando. Quitando esas, ben, porque Branca xa se recuperou, xa participou a semana pasada, Sara esta semana xa empezou a entrenar co grupo, que tamén viña con uns problemas, entonces, bueno, en principio menos Zaida e Alexia, podemos contar con todas. A verdade é que, aparte, estamos encantados, porque cada partido é un espectáculo ver a xente, porque, a ver, non chegamos ao nivel do primer equipo, por desgracia, pero hai moitísima xente, ven moita xente, animamos a que veña moita máis, porque hai ambiente de partido, a xente ven no bar, a xente se arredor do campo, entonces animando, as protestas ao árbitro, que tamén crea o seu ambiente do partido, non é o que queremos, pero tamén crea ambiente de partido, entonces a afición está aí, a ver, vamos 7 anos e igual que nos vamos crecendo pouco a pouco, eles tamén, cada vez hai máis xente aquí nas Aigós vendo os partidos do femenino.